Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Comezamos con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que o fan a través de Radio Obradoiro e os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. Os sindicatos fan hoxe un chamamento á cidadanía para que secunde a xornada de folga xeral de mañá, a segunda que se convoca no que vai de ano en contra das políticas de austeridade do goberno. Falaremos, por suposto, de se ese paro está ou non xustificado e das consecuencias que pode ter. Será, por suposto, un dos temas do Faladoiro, xunto con outras cuestións das que vimos falando estes días. Por unha banda, o drama dos desafiuzamentos e esas medidas urxentes que negocian o Goberno e o PSOE para axudar as familias que están en situación máis vulnerable. Tamén os preparativos para a constitución do Parlamento Galego, que será este venres. E, por suposto, outro dos temas destes días, a campaña electoral catalá. Hoxe están connosco a mesa do Faladoiro o profesor universitario Xesús Veiga. Que tal, Suso? Benvido. Xesús, que non Jesús, Xesús, que quede claro. encantado de estar aquí. Ramón García Argibay, que é informático e diplomado en Relacións Laborais e concelleiro do Partido Popular en Ames. Que tal, Ramón? Hola, moi boas. Benvido. E o xornalista Xavier Navaza, compañeiro do Grupo Correo Gallego. Que tal, Xavier? Hola. Benvido tamén. Bueno, primeiro asunto do que temos que falar, a xornada de folga xeral de mañá. Hoxe son moitos os que se pronuncian sobre ese paro. Entre tantas reaccións, eu vou salientar tres, e logo comentamos. Por unha banda, a de Alberto Núñez Feijóo, que dicía que lle sorprende que o PSOE apoie esa folga porque é responsable da recesión económica que vive España. Eso por un lado. A segunda, a do presidente da patronal madrileña, que di que esa xornada pode ter un custo de 4.000 millóns de euros para as empresas. Se fala da mala imaxe que pode dar en Europa e no resto do mundo. E tamén o que dicía o líder de UGT, Cándido Méndez, que dicía que de todas as xornadas de folga xeral convocadas, esta é a que ten máis razóns de ser con diferenza. Bueno, eu pregunto-vos se compartides algunha desas reflexións. En todo caso, bueno, como afrontades esta xornada de folga xeral de mañá? A ver, por exemplo, Ramón, que comentábamos antes, non vai facer folga. Non vou facer folga por razóns obvias, porque non creo neste tipo de folgas, porque creo que chegan tarde, porque creo que non é a solución aos problemas que está a atravesar o país e porque creo que ademais os sindicatos non están á altura da realidade social e, polo tanto, non me sinto representado nin polo que eles están dicindo, nin polos obxectivos que queren ou que pretenden cumplir, que a data de hoxe ainda non sabemos moi ben cales van a ser. Polo tanto, ese é un dos motivos, entre outros, polos que non estou disposto a facer esa folga e, desde logo, non estou de acordo con ela. A respeto, como non pode ser de outra maneira, pero, desde logo, vou a exercer o meu dereito de ir a traballar como todos os días. Suso sí que fará folga, non? Sí, eu vou participar nesa xornada e non acudirei ao meu centro de traballo, que é a Universidade. Fareino como fará agardo varios centos e milleiros de persoas nesta cidade e en toda Galicia. Eu, das reaccións que se acaban de pôr en riba da mesa, coa que me identifico máis, sin dúbida, é coa do secretario xeral da UGT, porque tamén comparto a idea de que de todas as convocatorias que teño coñecido eu, mesmo da que houve o 29 de marzo deste ano, eu creo que esta acumula xa un volumen de razóns de moito peso, porque a situación económica e social non ten millorado, ao contrario, estamos peor que hai 6 meses, e peor que hai un ano. As expectativas están moi oscuras. A veces decíase, o 2013 vai ser un ano onde comecemos a ver a luz. Seguimos no túnel, a luz non a veremos ni siquiera ao mellor até o 2014 e xa veremos. E ademais aquí hai un factor engadido, e é que nesta ocasión, a diferencia do que ocurría en marzo, hai unha convocatoria a nivel europeo. Non en todos os países, pero sí en Portugal, e sí vai haber xornadas de movilización, manifestacións en distintos países, o cal vai nun camiño que eu creo moi necesario, moi interesante, posto que o problema é común na Unión Europea. Eu creo que é necesario articular unha resposta común, e ata agora prácticamente non tiña existido. Agora sí. Xavier. Iso é esencial, o que decía ahora Suso Veiga. É unha cuestión de que trascende de España, da Península Ibérica, mesmo do Mediterráneo. É un problema europeo. Despois da Unión Europea é un problema global. É dicir, estamos sometidos a unha fase de agresión histórica terrible por parte do sistema financiero mundial, non? Aí entran todas as nosas
cuitas os nosos problemas. Pero esta folga, sí, cada un ten a súa parte de razóns. Feijóo o que decía, Patronal tamén, Cándido Méndez tamén, pero en realidade é a crónica dun fracaso, dunha derrota terrible, é dicir, sobre a fractura política que se produce, que se vai producir mañán nas rúas, hai unha fractura social. É dicir, toda ese milleiros, ou quizáis millóns de personas, ou milleiros, centos de milleiros de familias que están sometidos a unha humillación permanente polo propio sistema económico, non? E iso é algo novo. É dicir, bueno, igual que na anterior folga tamén se planteaba esta historia, pero non coa crudeza, coa realidade terrible que actualmente está vivindo a xente no noso país, tamén en Grecia, tamén en Portugal. A Francia xa lle están enseñando a porta das famosas reformas, que ao final sempre son recortes. É unha humillación, é a crónica dunha humillación terrible que se establece sobre unha fractura social, non? É dicir, iso é o terrible. Decía Suso Veiga, estamos peor que hai 6 meses, peor que hai un ano, e dicía hoxe, pola contra, Rajoy, que comezan a percibirse os froitos dese esforzo da sociedade española a través das políticas tamén do goberno, que imagino que comparte Ramón, non? Bueno, francamente, eu non comparto todas as cuestións que se fan desde o Goberno Central. Por exemplo, hai unha cousa que eu non comparto, e o dixen moitas veces, que é o privar a xente da paga extra. Por exemplo, eu non considero que sea unha medida boa, en tanto en cuanto vai a provocar que retraia o consumo nunhas datas tan importantes como a Navidad. Dito isto, a pequena e mediana empresa van a sentir moitísimo. Exactamente. Entón, iso é unha cuestión que, bueno, que está aí e que hai opinións, incluso dentro dos mesmos partidos hai debate interno. Entón, esa é a posición miña, entre outras, se non estou de acordo con esa medida. Pero eso non quere dicir que, bueno, que este de acordo, pois, por exemplo, nas críticas que están a facer esta folga xeral. Por que? Porque sí coincido en que pode ser unha humillación e unha fractura económica importante, sobre todo os que estamos nesa clase media que é a máis abundante neste país e onde están indo todas as medidas encima deles, pero eu creo que unha folga xeral non soluciona eso. Eu creo que cando falamos que, bueno, que é a nivel europeo, é certo, é a nivel europeo, pero que nos podemos comparar co resto de Europa. En primeiro lugar, porque non podemos olvidar que cando chegou o Partido Popular ao goberno, fai un ano escaso, ou pouco máis dun ano, o índice de parados era o 25%, era máis do doble que a media da Comunidade Europea. Por lo tanto, non é exactamente o mesmo que no resto dos países. Incluso países que están peor que nós, como Grecia ou Portugal, a tasa de desemprego é inferior a nosa. E iso creo que debe marcar o punto de inflexión. Cando os sindicatos que hai neste país se dedican a facer política, que é o que están facendo, entón o sistema falla. Os sindicatos ahora mesmo non son a fiel representación do sector traballador. Traballador no máis amplio sentido da palabra, porque non hai que recordar que todavía siguen reivindicando ese sindicato de clase, cando neste caso, neste país, ese sindicato de clase xa está desfasado e xa non fai honor á actualidade que nos move, porque un médico, un administrativo ou un abogado pode ser un traballador, de feito é un traballador, cousa que parece que a veces non se asimila. E o sector servicios, que é o máis amplio neste país, pois 3/4 partes do mesmo. Si coincido en esa fractura social, si coincido en que estamos nos momentos moi complicados, si coincido que se non se empezan a ver frutos a esa política económica que se está aplicando desde o Goberno Central, pois pode haber problemas serios nas rúas de España e na sociedade que xa está habendo. Pero, dito eso, creo que a folga non é o mellor motivo, porque se van a perder en torno a 4.000 millóns, son as estimacións, sempre é complicado, non facer estimacións de canto se perde, pero esos 4.000 millóns están aí encima da mesa, e é complicado porque eu creo que non é oportuna, non é unha folga oportuna, igual que non foi a de fai uns meses, e creo que ten que haber, e hai ferramentas moito mellores e máis positivas, que chamar a xente a unha folga que moita dela non pode facer, e outra nin se pode permitir o luxo de facela, porque tal e como está a situación económica, perder un día de traballo, o que significa un desconto considerable, e aparte, que te den de baixa na Seguridade Social, co que nos costa ahora intentar conseguir esos días para ter esa xubilación, non creo que sea a mellor ferramenta
para mobilizar e para dar a imaxen esa humillación de que falábamos da clase social media e en xeral de todas as persoas que estamos sometidos a esa presión no esforzo de intentar que o país salga adiante. Perdón un segundo, hai unha cosa que se desminte, decía que non é a maioría silenciosa de que falaba Mariano Rajoy en Estados Unidos, aquela vez que se refiriu naquela viaxe que fixo a Estados Unidos, se refería a decir, bueno, sí, los que gritan, los que no sé qué, pero hai unha maioría silenciosa que... No, hai unha maioría, inmensa maioría, a marxe de que o creto das centrais sindicais este moi tocado, hai unha inmensa maioría da xente que xa non está xa para andar pedindo máis papas. Sí, a xente está indignada. Non, hai que aceptalo, non pode ser, é dicir, que dalle o recurso do pataleo. Eu creo, bueno, aquí a intervención de Ramón abriu varios frentes posibles de debate, pero para centrarnos eu sí creo que hai razóns que xustifican esta medida, que é unha medida de protesta. Vexamos, os sindicatos convocaron en marzo, posteriormente reivindicaron ante as novas medidas que tomou o comezos de verán o goberno do señor Rajoy, medidas que iban en dirección contraria ao que el prometera no seu programa electoral, plantexaron unha cuestión bastante lóxica, e é, vostede está aplicando un programa co que non se presentou das eleccións, debe vostede someter esa política á opinión dos cidadáns. E propuxeron unha medida que, pode parecer utópica, pero propuxeron unha consulta para saber si esa política era refrendada ou non. Non pedían unhas eleccións anticipadas, porque ainda non levamos un ano dende as últimas eleccións, pero é evidente que aí sí é un factor moi importante, que un goberno aplique algo contrario ao que el dixo que ia aplicar. Lembremos o do IVA, el non dixo que iba a suprimir a paga extra dos funcionarios, dos empregados públicos, suprimiuse, anunciou que ia a disminuir mesmo os impostos, que eu creo que era unha medida, un brindis ao sol, pero logo aumentou o IRPF, singularmente as clases medias. Ese tipo de comportamento gubernamental dá pé para pensar neste folga. Pero máis aínda, recentemente Fátima Báñez, a ministra de Traballo, hai poucos días, con motivo deste anuncio da empresa Iberia de facer unha reconversión, pediu que a empresa actuara con flexibilidade a hora de aplicar a reforma laboral que ela e o actual goberno precisamente levou adiante a altura do mes de marzo e que motivou a anterior convocatoria de folga xeral. Este é unha moción de censura a sí mesma, e o goberno recoñece no fondo que esa reforma laboral está provocando precisamente aquilo que lle botou en cara o Partido Popular no seu día, o goberno do señor Zapatero, que a anterior reforma laboral. Lembremos que lle dixo, esa reforma laboral só vai servir para aumentar o número de xente que vai ao desemprego, para aumentar os despidos. Bueno, pois está ocurrindo o mismo coa reforma laboral. Eu non vexo os brotes verdes que anuncia o goberno, e ollo con esa expresión dos brotes verdes que xa sabemos a onde nos conducimos. Escoitamos varias veces. E efectivamente, e remato, os sindicatos poden sufrir, como todas as entidades, reproches e críticas. Efectivamente, teñen un problema, e é que hoxe en día hai un volumen de xente no desemprego e os sindicatos non teñen moitos afiliados entre os desempregados. E, por outra parte, os empregados de hoxe non teñen as mesmas características que hai 20 anos. Non hai traballo fixo apenas, e o traballo precario tamén dificulta a afiliación sindical. Este é un feito. Por tanto, os sindicatos teñen retos aos que facer frente, eu non o poño en dúbida, pero o que ocorre é que non hai outros instrumentos hoxe en día que coñezamos. Sí, pode convocar unha folga xeral o 15M, e non o digo como unha brincadeira, digamos, poden convocar ou outras plataformas que se están creando, están no seu dereito se o fixeran, pero creo que os sindicatos, pese a todo, siguen conservando unha certa representatividade importante entre a xente que ten traballo e, por outra parte, teñen unha capacidade de interlocución co empresariado e cos gobernos. Alguén quere apuntar algo máis? Non sei se Xavier quería... De algo que decías, Xesús, sí que foiselle das maus, evidentemente, non? Iso de Fátima Báñez é moi indicativo, non? Foiselle das maus. Eso incúmplense un principio elemental da norma xurídica en xeral, non? Históricamente considerada.
É dicir, que o que non pode unha norma xurídica é provocar un dano maior do que pretende evitar. A aplicación dunha norma xurídica non pode provocar un dano maior do que se pretendía evitar con esa norma. E é un pouco o que está sucedendo ca reforma laboral. Fóiselle das maus. Iso que dicía Fátima Báñez é indicativo de... Sí, Ramón. Sí, bueno, a mí me chamou tamén a atención, non? As declaracións de Fátima Báñez. Sí, pero eu creo que hai que analizar un poquinho a cuestión desde o principio. A reforma laboral que aprova o Partido Popular, que ten cousas boas e outras que non son tan boas, pois, evidentemente, produce un cambio. Pero ata esa entrada en vigor desa reforma non hai que olvidar que chegamos ao 24% de desempregados. Claro, no, pero si é dicir, que moitas veces, pero non podemos decir que a culpa dos desempregados deste país agora é do Partido Popular por aprobar esa reforma laboral. Non, temos que establecer límites temporais para poder falar, porque senón pero os datos son os que hai. Quer dicir, o Partido Popular, cando chega ao goberno, o índice de desemprego estaba no 24%. E iso é un dato que non se pode discutir. Quer dicir, non foi a reforma laboral do Partido Popular o responsable de que este país este a cabeza europea e casi mundial. De acordo, as barbaridades de José Luis Rodríguez Zapatero tampouco se poden xustificar, ni moitísimo menos durante 50 anos. Pero eso non impide que agora o PSOE, como están facendo, pida perdón. Perfecto, sí, de pedir perdón por eso e por moitas máis cousas, pero a cuestión de fondo... A fazer a calar, sin máis, non? A mí as declaracións da ministra, o que menos me gustou, foi que pidera que se utilizara o sentidiño, non? Como diríamos nós aquí en Galicia, sentidiño. Bueno, sentidiño porque se trata de Iberia, se trata dunha empresa que vai a botar a un cuarto de empregados, ou que pretende botar a un cuarto de empregados, 4.500 persoas á rúa, detrás de cada persoa hai unha familia, iso non cabe que é unha traxedia, pero non hai que olvidar de que hai moitas empresas, levamos moitos anos, donde, claro, aquí chama a atención porque son 4.000 de repente e a Iberia. Pero hai que día tras día... Pero o goteo diario... Exactamente, o goteo diario das pequenas empresas... Saberedes, que iso canta xente por efectos multiplicadores. Eso é o triste, porque se nós estuviéramos nunha situación normal e de repente Iberia ou calquer outra empresa vota a 4.000 persoas, pois, bueno, votaran a 4.000 persoas, hai unha traxedia, hai 4.000 familias que teñen unha traxedia detrás, pero sería un mal menor. O problema é que esos 4.500 persoas que ahora nos chaman a atención considerablemente, porque sonan moito 4.000 persoas, 4.500, detrás é que hai un goteo constante desde fai moitos anos, donde está destruindo emprego, donde hai pequenas e medianas empresas que pasaron de ter 10, 12, 15 ou 20 traballadores a ter un ou dous a que non pechou, e isto hasta agora nadie, ou casi nadie, chamou a atención. Si, chama a atención porque Iberia vai a votar a 4.500 persoas, pero os dramas do paro están todos os días en todas as pequenas e medianas empresas e están aí, e hai familias igual. Pero creo que eso non se discute. Non invalida. Eso non se discute, e o problema que hai, e moito máis nun país como Galicia, onde ten pequena e mediana empresa, é xustamente que esa reforma laboral, como outras anteriores, pero esa reforma laboral acentuou precisamente, digamos, o desmantelamento de instrumentos defensivos que existían de cara a que os empresarios, lamentablemente a veces, porque esos pequenos empresarios non son potentados, pero están utilizando esa reforma para efectivamente dar o finiquito a moita xente. Este é un problema de pequenas e medianas empresas. Me gusta poñer un exemplo, o tema das empresas, non? Todos con brevidade, por favor. Cando é dos ERE, tal empresa fai un ERE antes, había que pasar uns procedimentos, uns trámites, que moitas veces chegaban tarde. E moitas empresas que se resistiron ou que solicitaron facer un ERE no seu momento, cando lle concederon ese ERE porque pasou todos os trámites administrativos e tiña que ir á administración para que les autorices pertinentes, etc., chega un momento en que xa non facía ERE, porque xa estaba tan mal que a empresa pechaba. Na reforma laboral, por exemplo, se corrixeu, de tal forma que non haxa eses trámites tan necesarios e imprescindibles para facer o ERE. Por lo tanto, é mellor, pois ao mellor, facer un ERE temporal dun 25, dun 30, dun 40% da xornada laboral ou dos traballadores, pero que a actividade continue. De outro xeito, antes da reforma laboral, eso non pasaba. E había moitos casos de empresas que tiñan que pechar porque cando lle chegaba a comunicación ou autorización administrativa, eso xa estaba totalmente desfasado e ao final non lle quedaba máis remedio que pechar. Por lo tanto, as reformas laborales hai que ver sempre na súa xusta medida. Ten cousas boas e tamén ten cousas negativas. Eso é inevitable. Pero o dato é aí. Hasta fai un ano o índice do paro era do 25% ou do 24%. E a reforma laboral do PP non fixo que esa bolsa de parados incrementara, por lo menos,
máis que na anterior situación. Eu non lle atribuyo a causa principal do desemprego a existencia das reformas laborais, ni siquiera a de Zapatero, que tamén critiquei. No, o que pasa é que cando se fixeron esas reformas laborais, dixéronse antes e agora que eran un remedio que ia favorecer, unha medida que ia favorecer xustamente a regresión do desemprego. E eu creo que eso os datos indican que era falso. O que é falso, en todo caso. Bueno, veremos en que queda, veremos cal é o seguimento da xornada de folga xeral, e aquí o comentaremos, por suposto, na mesa de debate. Hai outro asunto do que se fala estes días, ese acordo que negocian o Goberno e o PSOE sobre os desafiuzamentos, non? Esas medidas urxentes para evitar pois, as situacións máis dramáticas ás que estamos asistindo, mortes incluídas, suicidios incluídos, que xa son palabras maiores. Bueno, en todo caso, supoño, non hai acordo de momento, pero agardamos telo, non? E supoño que considerades e credes que é necesario, non? Tal e como están as cousas, ou que xa se puido ter feito antes. Isto forma parte do mesmo escenario. Estamos falando do mesmo, en definitiva. Estamos falando do mesmo, sí. Desa fractura social e desa humillación da xente, dicir, neste momento, non? Pero, curiosamente, a Asociación da Banca Española mesmo se anticipou, non? As resolucións que podan sair da xuntanza do PP-PSOE. Ou anunciar que paralizaban eses desafiuzamentos. Falando de que se trataba xa de un sentido humanitario, non? Eu creo que empeza a meter medo. Pero falaba de que se ia paralizar 2 anos os casos máis extremos. Hai que ler a letra pequena e non é unha brincadeira que digo, porque as letras pequenas das hipotecas era un dos problemas que había. Pero habría que ler tamén, ou habría que ver, máis que ler, habría que ver a letra pequena dese anuncio da patronal bancaria ou da Confederación de Caixas de Aforros. A min, o que me pon de manifesto... Todo é moi breve, por favor. Este fenómeno, eu creo que é unha denuncia de que se viviu aquí nunha situación donde un drama social que era coñecido non se abordaba dende as instancias políticas, na miña opinión, porque hai un poder fáctico, dai moito tempo aquí, que é a banca, que digamos, ao que non se lle quería tocar ni un pelo por parte deses representantes políticos. É, dende logo, unha lección moi negativa a que deron os representantes e que agora, rapidamente, intenten chegar, polo menos, a por un parche. Eu non vou pensar que iso é malo, non? É un parche, pero lamentablemente iso foi porque houve 2 persoas que perderon a vida. Pero tivo que chegar a cousa a esa situación, pero xa se sabía. Isto xa era coñecido. Había plataformas en contra dos socios dende facía tempo. Houve iniciativas de outras forzas políticas no Congreso. Recordo do propio BNG que presentou a dación en pago no momento do goberno de Zapatero. Foi rexeitada no Parlamento do Estado. É dicir que... E aquela outra iniciativa con 500.000 firmas. Sí. O sea, que isto non é un fenómeno de agora. O que ocorriu é que, efectivamente, a morte de Amaya Egaña, pois, claro, eu creo que puxo a todo o mundo diante dunha situación que era precisamente o contrario das mínimas consideracións humanitarias na economía. Ramón. Sí, bueno, en parte aquí coincidimos, eu penso que os que estamos nesta mesa en que isto está derivado da situación social a que estamos a atravesar. O que sí que é importante saber é que se cruzou unha línea agora mesmo con ese intento de pacto que eu creo que vai a dar os seus froitos, ainda que sexan mínimos, non? Pero é un paso máis que está dando. Que tamén houve unha declaración dun xuiz europeo dicindo que as hipotecas que se estaban concedendo en España son abusivas e que dun xeito ou outro os xuíces tamén a nivel nacional se están mobilizando para intentar que esas cuestións non sigan adiante e que se lle poña freno dunha vez por todas a eses desahucios que se están celebrando polos bancos moitas veces e que non teñen un sentido estricto non sei se económico, pero desde logo que socialmente están deixando en precario a moitas familias, non? Por lo tanto, o que sí que temos que ser optimistas no sentido de que, bueno, se está dando un primeiro paso, o gallá se chega rapidamente un acordo entre os 2 partidos mayoritarios do país e, desde logo, o que sí que temos que poñerlle remedio dunha vez por todo é, como si é certo que di esa xuiz das Cortes Europea que decía que as cláusulas hipotecarias que están aplicándose en este país son ou poden ser ilegales ou irregulares ou que non teñen cobertura, efectivamente. Incluso se está dicindo que a dación de pago xa
debería aplicarse en base á normativa que temos, pois eu creo que blanco e en botella, hai que poñerse a traballar rapidamente e intentar frenar esta sangría que, desde logo, ve motivada polo que decías ti ademais antes, a fractura social, a humillación, a pérdida de emprego, a pérdida desas condicións de vida que estamos acostumados a ter e que de repente calquera de nós en un momento determinado por un golpe de mala suerte, por lo que sea, nos podemos ver afectados e que, bueno, é bo para todos que se poñan algún tipo de remedio. Por lo menos se están intentando poñer unhas bases mínimas, que eu creo que é a lectura positiva, se que hai algunha lectura positiva en desahucio, non? É que non pode ser, que aquela historia de Nicolai Gogol, las almas muertas, ¿no? Na Rusia dos zares, que pasaban estas cosas, é dicir, de repente podía desaparecer 100.000 persoas dunha comarca inmensa e tal, pero non pasaba nada porque iba en boa dirección ao resto, o zarismo, non sei que. Estas historias que parece que estamos vivindo algo medieval, ¿no? A veces dá a sensación de que estamos vivindo nunha época terrible, ¿no? Que non ten nada que ver co nivel cultural, informativo, co acceso a cantidad de cosas, a innovación tecnológica. De repente, este tipo de historias... No, o que pasa é que si buceas, ves que ten unha lógica. Aquí, a mí, o máis indignante, o máis irritante para min, son as dúas varas de medir que se teñen utilizado neste tempo, porque a banca, unha parte importante da banca, efectivamente estaba endevedada, e agora di, as débedas hai que pagalas. E quen lle está pagando as débedas á banca? Precisamente o contribuinte. Estamos pagando os contribuintes, axudándolle a pagar as débedas á banca, e resulta que esa mesma banca que está endevedada e que non é capaz de pagalas elas, resulta que leva a xente ao xuízo e a bota fora da casa para que lle paguen unha débeda particular que ten. Isto é o que resulta indignante. É dicir, están introducindo permanentemente cargas novas, sin informar previamente, ni nada. Están facendo, non me extraña que desde Bruselas digan que isto non é así. Pois, a ver se aprendemos algo disto, a ver se chega un primeiro acordo, como di Ramón, un primeiro acordo, pero que pode ir a algo máis, e se aprendemos algo para evitar que se repita. Imos facer unha pausa no faladoiro, á volta imos falar dun asunto ben distinto, a composición do Parlamento galego esta mesma semana, o venres, así que será a volta duns minutiños.